Non podemos negar que as redes sociais son unha fonte inesgotable de información e un dos grandes medios de comunicación tanto para nenos e adolescentes como para persoas adultas, especialmente redes sociais como Facebook e redes de información como Twitter. O problema aparece cando a utilización destes medios pasa a converterse nunha adicción e a supoñer un lastre na vida das persoas adictas. Os casos de adicción ás redes sociais aumentan cada día máis, sendo España un dos países cos porcentaxes de adicción máis altas. Estímase que 3 de cada 10 usuarios son adictos ás redes sociais, os cales teñen entre 15 e 25 anos, sendo un 54% deles varóns. Somos moitos os que nos preguntamos o porqué desa obsesión e debemos saber que non existe unha única causa, senón que son moitas e moi variadas. Esta adicción pode deberse a múltiples factores, porque son persoas que rexeitan a súa identidade e a súa historia e queren inventarse outra, porque teñen baixa autoestima, porque poden ver o que fan as persoas do seu entorno en todo momento, por influencia das amizades que os animan a introducirse neste mundo, porque non teñen unha boa socialización e presentan un elevado grado de ansiedade para relacións sociais cara a cara, sentíndose máis seguros co anonimato que produce internet, ou ben porque teñen familias desestructuradas e buscan un afecto nun dos medios máis próximos que teñen, internet, para así evadirse da realidade. Algún dos indicadores de adicción ás redes sociais poderían ser os seguintes: revisión das redes sociais a diario varias veces ao día ou todo o día, mentalidade de filtrar todo a través das redes sociais, compartir información persoal, laboral ou social, actualización de estado, perfil e fotos con frecuencia, rexeitamento de dedicar tempo extra en actividades fora da rede, illamento con respecto á familia e amigos, neglixencia respecto ao traballo e ás obrigas persoais, estado de conciencia alterado durante largos períodos de tempo cunha total concentración na pantalla ou irritabilidade cando se é interrompido por persoas ou circunstancias da vida real mentres está conectado. Cabe destacar que o 18% dos adictos non poden estar desconectados apenas un par de horas. A adicción ás redes sociais ten unha serie de consecuencias que poden alterar gravemente a vida dunha persoa, como por exemplo o baixo rendemento escolar no caso dos nenos e nenas, que pode desembocar nun empeoramento dos resultados académicos. Para superar esta adicción ás redes sociais é necesario un diagnóstico, un tratamento psicolóxico e un soporte social adecuado. O paciente deberá recoñecer que ten adicción e afastarse dela voluntariamente, co apoio da familia, pois son os pais os que deben facerlle ver aos seus fillos os problemas que pode causar o uso excesivo das redes sociais.